este webinar de carga de imaxes e creador de etiquetas. Imos empezar pola ferramenta de carga de imaxes de usuarios e imos explicar tanto como se cargan de forma individual como de forma masiva. Vale, entón, o proceso para asociar unha imaxe a un usuario ven ser o mesmo, independentemente de se o lector xa ten unha imaxe xa asociada, como se quere substituir ou é a primeira vez que se vincula a ficha do usuario a esa fotografía. Bueno, cunha fotografía. Entón, nada, para asociar unha fotografía a ficha dun usuario, o primeiro que imos ter que facer é localizar ao lector ao que lle queremos asociar a imaxe. Para iso imos crear aquí nesta contorna de probas un usuario. Por exemplo. E damos aquí a agardar. Vale, entón, como vedes, este usuario non ten unha imaxe, entón podemos ya subir simplemente aquí no detalle, na lapela de detalle, temos esta caixa que nos pon subir foto do usuario. Entón, indícasenos que non ten unha imaxe disponible, entón teremos que, bueno, indícanos tamén os formatos que son soportados, que neste caso son estes que vedes aquí. E nada, teríamos que darlle aquí a seleccionar a arquivo e buscaríamos no noso PC a imaxe. Vale, unha vez a seleccionamos, xa temos aquí o título da nosa imaxe e daríamos a subir. E como vedes, neste usuario cambiouse a imaxe. Vale? Entón, temos outra opción que é a de subir varias imaxes á vez de distintos usuarios. Vale? Por exemplo, eu teño aquí uns usuarios que son preparados xa e vemos que non teñen imaxe. Vale? Por exemplo. Vale. Entón, o que teríamos que facer para asociar imaxes dunha forma masiva, teremos que crear, primeiro de todo no noso ordenador, un cartafol cun nome específico que imos ver agora, non? Entón, non sei se vedes un momentiño. Vale. Vale, temos que ter unha carpeta no noso, como dicía, no noso ordenador, que eu xa teño aquí preparada, que se chama datalink.txt. Entón, nesta carpeta o que temos son as imaxes que queremos asociar, un documento de texto que no ordenador buscado así, o blog de notas, vale? Eu xa teño aquí preparado. Xa teño aquí preparado. No blog de notas teremos que poñer os números de carné que non teñan unha imaxe ou do que queramos cambiar a imaxe, estarían así, unha coma, un espazo e o nome da imaxe que temos na carpeta que se chama datalink.txt. Entón, é moi importante poñer punto e a extensión, neste caso trátase desta extensión, vale? E ten que haber un carné por cada liña, vale?
podedes poñer o número de carnés que irades. Se, por exemplo, executades un informe e extraedes uns cantos carnés, pois simplemente teredes que buscar as imaxes que son e asocialas co seu carné correspondente. Vale, entón, eu xa teño aquí. Vale. Entón, é moi importante que temos que comprimir esta carpeta. Entón, para comprimir a carpeta, damoslle clic dereito, damoslle bueno, o que teñades no voso ordenador, normalmente tedes isto, e oi, non está ben. Vale, entón xa teríamos aquí a nosa carpeta comprimida. Entón, o seguinte paso, teremos que ir a Coja, vale? Aquí en Coja, imos á páxina principal, damoslle aquí no módulo ferramentas, vale? E damoslle aquí en usuarios e circulación, cargar imaxes de usuarios, a última opción que temos aquí. Vale, entón, aquí temos que escoller a opción de arquivo zip, vale? Como vos dicía antes, a carpeta ten que estar comprimida. Daríamos de aquí a seleccionar archivo, buscamos no noso ordenador onde está a carpeta comprimida, damos de abrir e damos de aquí ao botonciño de subir. Vale, o seguinte que nos devolve o programa sería pois as imaxes cargadas con éxito, se houve algún erro, indicaríanolo aquí. Entón teríamos os resultados, devolvernos os resultados e podemos cargar máis imaxes, volvemos aquí, ou imos comprobar agora os carnés que acabamos de subir. Entón imos, lembramos que eran. Vale, e xa temos as imaxes asociadas. Imos ver. Bueno, como vedes, asociáronse todas as imaxes dos carnés que pusemos aquí. Vale? Entón, non sei se ata o de agora tedes algunha dúbida, se queredes que repita algún paso. Entón, se non imos agora ao creador de etiquetas. Entón, como sabemos, Coja permite a creación de documentos para impresión de códigos de barras e das pegatinas para identificar aos exemplares da biblioteca. Entón, para acceder ao creador de etiquetas temos que facer como antes para acceder á carga de imaxes de usuarios en lote. Entón, damoslle aquí a ferramentas, vale? E damoslle aquí na columna de catálogo, teríamos que darlle aquí a creador de etiquetas. Entón, cando queremos imprimir os códigos de barras sinaturas de varios exemplares á vez, o que imos empregar en Coja son os coñecidos como lotes autonuméricos. Vale? Entón, podemos crear un lote autonumérico dándolle a máis novo, damos a lote de etiquetas,
e abrirásenos esta pantalla na que teremos dúas opcións, introducir o código de barras se o coñecemos, normalmente cando executamos un informe obtemos todos os códigos de barras, poñémolos aquí e daríamos ya a engadir ítems, vale? Ou se coñecemos o item number, isto veremoslo máis adiante. Entón, o que imos facer agora introducir os códigos de barras, como dicía, podemos facelo manualmente. Por exemplo, imos a un exemplar, copiamos o código de barras, aquí vamos a pegar, e daríamos ya a engadir ítems. Deste xeito, creásenos un lote, vale? Neste caso, trátase do lote 879. Entón, isto se facemos así individualmente, pero tamén temos a forma máis habitual de facelo, que é agregando os códigos de barras mediante a execución dun informe, vale? Entón, imos facelo de exemplo, imos ir aquí a máis informes, vale? Ou encoja informes, vale? E imos buscar o informe número 2, que é sobre códigos de barras de exemplares dende o último impreso. Entón, damos de aquí a executar, vale? E teríamos que poñer o código de barras de exemplares dende o último impreso que nos queiramos. Entón, imos poñer aquí. Vale. E damos ya a executar o informe. Vale, neste caso, o informe devólvenos 138 resultados e temos aquí os códigos de barras. Podemos amosar por páxina 200 e aparecerían todos. E podemos descargalo como texto separado por comas. Entón, damoslle a esta opción. Vale, aí está descargado. Abrimos o arquivo. Copiamos os códigos de barras. E volvemos á ferramenta de creador de etiquetas. Entón, pegamos os resultados do informe que acabamos de executar e daríamos de engadir ítems, que se nos engaden ao que xa tiñamos creado cun único rexistro. Vale, aquí teríamos o que acabamos de copiar. Entón, a segunda forma de facelo é a partir do buscador. Como se fai? Pois se non escribimos nada nesta caixa e lle damos a engadir ítems, vedes que se nos abre esta venta emerxente na que podemos buscar individualmente. Por exemplo, se queremos buscar por sinatura os exemplares que conteñan a sinatura deste xeito, damos a buscar e recupéransenos 32 resultados. Entón, neste punto podemos facelo de distintos xeitos.
por exemplo, podemos seleccionar algúns dos resultados das nosas buscas, vale? Darlle a engadir seleccionado. Podemos engadir directamente todos os exemplares desta busca con este botonciño de cor verde, vale? Ou incluso podemos ir un a un agregando mediante este botón de engadir ítem, vale? Aquí xa temos algúns seleccionados, damos a engadir seleccionados, unha vez estea escollidos todos os exemplares que nos interesen, damos ya feito. Vale, como vedes, neste caixón o que se cubriu foi o item number destes que acabamos de engadir. Para engadilos efectivamente ao noso lote, teríamos que dar a engadir ítems. Entón, en resumo, se non hai nada na caixa e lle damos a engadir ítems, ábresenos este formulario. Se xa coñecemos os códigos de barras porque os extraímolos dende un informe, pois copiámolos e pegámolos aquí, damos a engadir ítems e engádense todo o que este nesta caixa. Vale? Entón, unha vez estea feito, aquí temos varias opcións que xa podemos exportalo mentres está creado ou podemos localizalo despois. Entón, para localizar un lote que, por exemplo, creamos a semana pasada, o que teríamos que facer é darlle aquí a administrar, quedámonos con que este sería o lote 879, entón damoslle aquí administrar e a lotes de etiquetas. Vale, entón aquí teríamos os lotes actualmente disponibles. Podemos empregar este buscador e vemos que o que acabamos de crear ten 146 ítems. Dende aquí podemos exportalos. Entón exportaríamos todo o lote, é dicir, os 146 ítems, ou tamén poderíamos editalo por se resulta que hai algúns exemplares que realmente non nos interesan imprimir, xa sexa o código de barras ou a súa asignatura. Entón, podemos borralos utilizando pois esta ferramenta. Damos a borrar, saínos unha mensaxe de se estamos seguros de querer borrar isto, damos a aceptar e xa non está. Podemos aquí amosar un determinado número de resultados, vale? Entón aquí neste punto podemos exportar únicamente algúns, dándolle a exportar, podemos exportar unha vez estean seleccionados, exportar os exemplares seleccionados, tamén podemos exportar o lote completo, e podemos facer o que queiramos con este lote, podemos eliminalo, podemos eliminar os ítems que podemos facelo dende este botonciño ou dende este outro botón. Este únicamente serviría se están seleccionados os distintos exemplares que queremos eliminar do lote. Vale. Entón, imos exportar un lote completo. Vale. Unha vez lle deamos a exportar lote completo, temos que configurar as preferencias. Entón, o recomendable, normalmente nos centros tedes as APLI 1273, que serían con 24 etiquetas por páxina, estarían as 1285, que estas terían 44 etiquetas por páxina, e as 12112,
que estas serían con 48 etiquetas. Claro, en función do número de etiquetas van ser máis grandes ou máis pequenas. Iso xa depende das etiquetas que utilicedes. Tedes a posibilidade de seleccionalos con marxes ou sen marxes. Vale? Entón, imos comprobar, imos facer primeiramente imos exportar os códigos de barras deste lote. Entón, para facelo, os recomendables serían estas API 1285, seleccionamos o código de barras porque o que queremos son os códigos de barras e aquí, bueno, este campo serviría para se, por exemplo, xa temos unha folla gastada pero únicamente ten 3 que non se poden utilizar, pois podemos empezar a imprimir dende a posición número 4. Vale? Entón, neste caso, imos imprimir todas para que vexades e podemos ordenalo por código de barras ou polo identificador da etiqueta. Normalmente utilizase polo código de barras e daríamoslle unha vez estea configurado segundo o noso criterio, daríamoslle ao botonciño de exportar. Entón, o que nos devolve o sistema é estas 3 posibilidades. O recomendable é descargalo como un PDF. Entón, o que teríamos que facer aquí sería comprobar que están ben. Vale, entón, unha vez estea descargado, abrímolo para comprobar como están. Ao ser un arquivo moi grande, vale, entón xa temos aquí os nosos códigos de barras co nome do centro e cada un deles e teríamos varias follas. Vale? O que vos dicía, o da posición de etiqueta, se por exemplo tivésemos esta folla e queremos aproveitar, pois teríamos que comezar a imprimir dende a etiqueta número 1 dende a 14. Entón, nada, aquí teríamos o código de barras. O recomendable sería acceder a descargas, e abrilo con clic dereito, abrir con Adobe, vale? Entón, no momento de imprimir as etiquetas, teríades, en función da vosa impresora, teríades que configuralo segundo vos funcione. Entón, normalmente, se lle damos a tamaño real ou se temos que asustalo, daríamos a escala personalizada, utilizaríamos a porcentaxe e daríamoslle despois a imprimir. Vale. Entón, imos probar agora imprimindo unha selección de tejuelos. Entón aquí daríamoslle a exportar exemplares seleccionados. Vale? Entón, aquí teríamos o que se adoita a empregar serían as API para os tejuelos e teríamoslle que escoller a opción de tejuelo válido. Vale? Entón, é ordenado por código de barras, que é o normal, imos probar, imos poñer na posición 4, bueno, na posición 3, mellor, para que vexades como sitúa os tejuelos segundo a posición. Daríamos a exportar. Normalmente utilizanse as etiquetas, as que mellor funcionan son as 1285. Descargar, non sei. E servirían para todas, tanto para tejuelos como para códigos de barras. Entón, abrimos.
Vale, neste caso, seguramente estes ocos que vedes aquí é porque non teñen asignatura posta, pero sabedes que comeza a imprimir dende a posición 3, que é a que marcamos. Entón, imos facelo con todo o lote completo e imos probar tamén esta outra. É importante tamén que comprobedes o número total de etiquetas que vos imprime en función do número de etiquetas que ten a páxina de etiquetas, vale? Entón, xa está descargado. Como xa descarguei o lote completo a primeira vez, aparéceme así. Entón, vale. Como vedes, estas etiquetas son máis grandes, únicamente teñen 3 por fila e teñen, vale? E o que vos digo, estes ocos é porque non terán eses exemplares, non teñen a asignatura colocada. Entón, este sería, pero isto é recomendable abrilo co Adobe para que, e non dende o navegador, eu estou abrindo dende o navegador para que o vexades como quedan unha vez o configuramos. Entón, vale, tamén hai outra opción de imprimir, de empregar o creador de etiquetas e imprimir a etiqueta dende un único exemplar. Entón, o que teríamos que facer sería, en primeiro lugar, localizar o exemplar coa etiqueta que queremos imprimir, vale? Imos buscar aquí no catálogo. Ui, vale. Entón, accederíamos ao detalle do bibliográfico, vale? E nas opcións do exemplar, aquí abaixo, daríamoslle ao botón editar, vale? Lévanos aquí, por se queremos engadir un novo ítem, e teríamos que pulsar neste punto no botón de accións. E aquí móstrasenos a opción de, bueno, de editalo, duplicalo, de imprimir texuelo, que é o que nos interesa a nós, de borralo se non o queremos ou de velo dende a vista do pack. Entón, damoslle a imprimir texuelo. E o que fai o sistema é crear un lote, se nos lembramos o anterior lote era 879, créanos o seguinte lote cun único exemplar, que é o que extraímos do rexistro bibliográfico. Entón, teríamos aquí un único lote, podemos engadirlle máis códigos de barras, máis exemplares, dándolle a engadir ítems, abríndose o cadro para buscar, sexa polo autor, por todos estes campos, vale? Facilítanos a busca, ou tamén podemos utilizar as datas, se as coñecemos, vale? Simplemente teríamos que seleccionalo e pinchar na data, vale? Entón, imos engadirlle alguna. Imos buscar medio ambiente, por materia. Entón, podemos crear un lote que estea combinado, xa sexa ao crear un novo lote para imprimir un único texuelo ou, bueno, aquí estaría. Xa temos a nosa busca que nos recuperou 48 resultados e damos ao botón de agregar, feito, e xa temos os item number e engadimos ítem. Entón, xa temos o lote que acabamos de crear dende un rexistro bibliográfico con 3 máis. Podemos imprimir un só ou imprimir os 3, exportando o lote completo ou como sexa. Entón, vale.
Despois tamén podemos facer unha busca de exemplar, como antes, por sinatura tamén. E aquí, unha vez temos a busca dos exemplares que comecen pola sinatura 7, podemos exportar estes resultados, exportámolo como CSV, que se descargue. Non está ben. Perdón, non era como este CSV, era exportar resultados a un ficheiro de códigos de barras. O que nos devolve non é un arquivo Excel, senón que é un arquivo de texto. Vamos a mostrar en carpeta. Aquí teríamos todos os códigos de barras, entón copiaríamos todos. É unha busca moi extensa, verdade? Podemos seleccionar Ctrl E, copiamos e volveríamos a Coja, as ferramentas, ao creador de etiquetas, crearíamos un novo lote e copiaríamos os códigos de barras. É moi importante que se estamos copiando códigos de barras teñamos seleccionada esta opción, vale? Aínda non hai ítems neste lote, entón daríamos a engadir ítems. Bueno, é unha busca moi extensa, vale, e xa teríamos os ítems do noso novo lote. Entón, bueno, non sei se tedes algunha dúbida, pero estas serían as ferramentas de carga masiva de imaxes e do creador de etiquetas. Sí, perdona, mira, yo tengo, bueno, una consulta que me gustaría hacer. Sí. No sé si me oyes. Sí, Sí, yo te oigo. vale, mira, sí, nada, en nuestra biblioteca no teníamos, bueno, no tenemos códigos de barras. En Meiga, pues no se trabajaba con ellos. Entonces ahora, pues claro, queremos crear los códigos de barras de todos los ejemplares que tenemos. Entonces, claro, para ir creando lotes, yo no sé si, bueno, si se os planteó algún caso así para saber qué es lo más operativo, lo más rápido. Porque, claro, podemos empezar, pues, por ejemplo, pues yo qué sé, pues los de narrativa de castellano, ¿no? Entonces ir colocando, ir copiando, como has puesto tú, pues los códigos, perdón, el número de registro. Pero no sé si hay otra forma más rápida para hacerlo. Polo número, claro, ocórreseme polo número da asignatura, a partir ir Claro. por estanterías e ir extraendo lotes Sí, eso es sinatura como lo estamos 7. haciendo, sí. Sí, pois hai límite, a ver, pois a verdade é que agora mesmo non se me ocorre un xeito Más rápido, ¿no? máis Vale, eficaz, non? claro. Entón, Nada, era la va, consulta para saber si lo estamos haciendo de manera correcta o si había alguna otra forma. Vale. O dos informes, non sei moi ben a que te refires. A cal dos dous informes? En informes teñamos aquí o número 2 que nos servía para, buscámolo, para imprimir os códigos de barras dende o último impreso. Simplemente executámolo e poñeríamos o último impreso. Neste caso eu sei que o meu era un
Eu puse un exemplo, creo que era este, executamos o informe, vale, e devolve, pois non era este, e devolve 1991 resultados. Podemos amosar, pois, 300 por páxina, vale. Vale, era iso, vale. Perfecto. Límite de extensión de tamaño nas imaxes, non sei se existe un límite moi grande, pero asumible, desde logo, supóñome que sí. Tiñamos aquí os nosos, claro, eu fixen a proba con estes, pero supoño que, bueno, o recomendable, eu recomendaría que o fixedes, pois, igual de 50 en 50 ou 100 en 100. Eu teño outra consulta, igual é que me incorporei un pouco máis tarde. Os vídeos, por exemplo, este vídeo no que estamos agora vendo, esos poderíamoslos posteriormente descargar ou ter guardados en algún lugar? Este vídeo seguramente será publicado, non sei se na páxina da asesoría de bibliotecas, pero vai estar publicado, por iso dicía ao principio que non puxera desa cámara, Vale, gracias, porque María. iba a estar publicado por bastante tempo. Entón, sí, poderedes velo, non sei cando se vai subir, pero sí que poderedes velo ás veces No, que queirades. porque lo explicaches de modo moi práctico. Sí que é verdad que algunhas cousas, pois bueno, se xa utilizamos o programa, algunhas cousas pois xa pola práctica xa un pouco xa as controlas, pero hai outras que por lo que sexa, pois igual non estás tan práctico e sempre é útil ter así o vídeo para, pois como era isto? Mellor que igual realizar as anotacións. Vale, gracias. Vale, nada. Ola, mira, unha cousiña que mellor lle pode axudar a compañeira Monse, que comentaba antes o da impresión de etiquetas. Oi, se me ven? Como? Se me oye? Sí, o ese. Vale. Igual se oye mellor así. Sí, que un consello para Monse, que comentaba o de imprimir as etiquetas. Eu imprimín así, por exemplo, narrativa galego, pero despois en castelán fixen outra cousa. Fixen a busca, pois 821, 134, 2-3, e despois iba por letras, engadía espacio, engadíalle a, e imprimía só as etiquetas da letra A, e así todo o abecedario. Foime moitísimo máis cómodo, porque xa os tiña por lotes máis pequenos, xa colocados por letras, e facía moitísimo máis rápido, non tiña que buscar entre un montón de etiquetas. Non sei se me expliquei. Sí, muchas gracias. Sí, vale. Sí. Vale, e aquí alguén pregunta, podes extraer un informe dos códigos de barras dos libros devoltos dun día? Pois sería cuestión de ir aos informes. Creo que está... Non sei por que aí non aparece. A verdade é que agora mesmo teríamos que ir... Non sei se é posible. Ese tan concreto, a verdade é que non sei se sería posible. Pero eses libros... refíreste porque todavía non os tedes en toda a colección, non? Vale. É que agora mesmo... Sí, os máis emprestados sí que tedes aquí os máis prestados. Daríamos a executar. Bueno, neste caso teremos... Teríamos aquí un informe, pero este non nos vai deixar o código de barras, co cal este informe non nos serviría. Necesitaríamos un informe
para extraer os códigos de barras, como é o caso do 2. Claro, podes facelo por datas, simplemente co número 2. Se coñecemos a data na que se devolveu o último exemplar devolto, pois podemos poñer dentro o último impreso. Sí, Claro. sí. Normalmente xa fago así, se me dá tempo, claro, a hora da devolución xa meto, non os coloco e fagos desde ese momento, claro. E así antes de colocalos xa lle poño. Vale. Vale, non sei se tedes algunha dúbida máis. Ou queredes que repita algún proceso? A ver, eu teño unha dúda, que porque non andivo moito por aí, pero cando das a escoller as etiquetas, non é nese que che dá a elixir, é que non sei onde o vin, que hai algúns centros, por exemplo, que teñen diseñada a súa propia etiqueta, non sei onde aparece, que dice por favor non tocar e cousas semellantes. Sabes onde che digo? Sí, sei a que te refires. Cando lle damos por exemplo, este que ten 74, bueno, esta é unha forma, se xa coñecemos o identificador do noso lote, por exemplo, este sería o 335, seleccionámolo, poderíamos editalo e exportalo dende ali ou podemos directamente exportar escollidos, incluso poderíamos exportar varios á vez. Isto non o ensinei, damos a exportar escollidos, seleccionamos aquí as opcións, creo que te refires a... Claro, non está aquí, é cando editas, claro, sí, xa sei. Porque ti podes aquí en administrar, podes administrar os deseños. E aquí non vai aparecer. Aquí non tocar, a isto te refires, supoño. Sí, me refiro, porque son variacións do diseño inicial, entón, entendo. Claro, e se o modificas, pois modificas a todo o mundo, entón se a unha biblioteca lle funciona, pois non deixaría de funcionarlle. Entón, pero sí que é posible crear os deseños segundo as vosas preferencias, pero xa vos digo que normalmente as que xa están creadas e que aparecen no vídeo de asesoría son as que mellor funcionan. Vale. Mira, unha pregunta con respecto a isto. De que depende os modelos que che aparezan a ti no teu programa? Porque a min apareceme en concreto por exemplo, que é o que utilizo, que me vai moi ben, do Conservatorio de Música de Vigo. Vale, pois é que ao estar integrados nunha rede de bibliotecas escolares, pois compartides todos as funcionalidades. Cando pinchas aí onde estás agora, sí. Aquí, mira, modelo para IES Fernández Quío. Neste caso é un centro que creou o seu propio modelo porque lle funciona mellor. Pero ese a mí non me aparece. Claro, non, porque terías que crealo. Non me estou explicando. Hai moitos que eu non creei. Sí. E cando eu entro a seleccionar un modelo a aplicar, ou un deseño, perdón, aparécenme aí. Non entendo por que me aparecen. Aparecen porque estades igual na rede de bibliotecas escolares, entón aparece para toda a rede. Os mesmos para todos. Claro. Entón, seguramente se ti creas un modelo apareceralles a todo o mundo, entón é outro centro, pode probalo e pode funcionarlle ben. Xa, vale. E a hora de crealo, é moi difícil crealo con logo? Crealo? Para que teña reverso, con logotipo da biblioteca. Bueno, se xa terías que configuralo ti seguindo hai un manual de todos xeitos, non sei onde está agora mesmo. O de Coja, o grande. Claro, sí, seguramente ali explique como crear un novo axustado para o teu centro. Xa, bueno, nada, era por si o íbamos a ver en algún momento. Vale. Vale, gracias. Hai algunha dúbida máis?
Entón, nada, se vos parece ben, pechamos aquí este webinar sobre carga de imaxes de usuarios e creador de etiquetas da ferramenta. Entón, vale, nada, grazas a vos por asistir a todos. Veña, hasta logo.